hoxe temos a actriz e presentadora María Mera Fontenla. Benvida, María. Hola, hola. Hola! Benvida. Un placer falar contigo. Moitas gracias, igualmente. Pois, así rápido, para que non a coñeza, dicir que María é unha actriz e presentadora galega, participou na exitosa serie Matalobos, o que a levou a ser un dos rostros máis coñecidos da televisión de Galiza. Ademais, tamén participou en películas como El desconocido ou Julieta de Almodóvar. Que tal, María? Non paras ni un segundo, vamos. Bueno, o interesante é non parar. Nesta profesión é bastante complicado estar activo, pero bueno, intento traballar todo o posible para non estar moi parada, porque ao final pois veñen moitas xeracións moi preparadas detrás e hai que estar sempre activos. Claro. Eu pregúntome, como foi o proceso de entrar nunha das series máis exitosas da televisión de Galicia? O sea, botas de menos Matalobos? Home, Matalobos, eu sempre digo que foi a miña mellor escola, sin dúbida ninguna, o sea, aí foi onde aprendín todo a nivel, todo actoral. Non, porque sempre estamos nunha continua aprendizaxe, pero a verdade é que foi do máis inesperado, non tiña experiencia ninguna como actriz, solo a nivel aficionado, así que a sorte foi poder que alguén confiou en min para darme a oportunidade de facer un casting, e o que digo sempre, ao final, pois, sempre que importantes son as primeiras oportunidades, non? As oportunidades, a xente que confía en ti sin que teñas experiencia, pero que ve algo especial, non? Entón tiven a sorte de facer un casting de que gustei moitísimo e que houve un equipo que confiou en min de cheo para comezar, pero desde logo foi un regalazo, un regalo, porque é difícil que te dé unha oportunidade sen ter experiencia, non? Entón, pois claro, desde logo foi un regalo. Actualmente traballas en Luar como presentadora. Eu pregúntome tamén, sendo Luar un programa tan lonxevo, como crees que se adaptou ás novas xeracións? Ben, eu creo que intenta ser un programa tamén en directo de 4 horas, é moito tempo, entón eu creo que bueno, sí que ao meter pois caras novas, caras tamén descoñecidas a veces para a televisión de Galicia, que están sempre renovando tamén certas seccións, non? Que lle pode dar un aire máis fresco dentro do que é Luar, non? Porque é verdade que digan o que digan, pois ao final as audiencias están aí, a xente responde e gustalle ver pois o que Luar leva facendo todos estes anos, non? Ten un público xa moi arraigado, pero é certo que bueno, presentando así, pois, a parte dos recanteiros, por exemplo, que xa tamén pois son xente nova, eu creo que tamén vai captando outros públicos e que bueno, que todo se pode facer, claro, mas un programa de 4 horas dá para moito. É que 4 horas en directo ten que ser complicado, non? Sí, a verdade é que tamén foi unha boa escola e está sendo unha boa escola tamén, porque certo é que os programas en directo non teñen nada que ver aos programas grabados, absolutos, hai outra maxa, hai outra cousa, ademais o que digas aí queda, é dicir, iso aí non podes, sabes, non podes dicir, ui, isto corta, non, aí sale o que é de verdade, non? E bueno, tamén estar nun programa que leva tanto tempo tamén é como unha especie de responsabilidade, de orgullo, non? Pero a verdade é que hai un público maravilloso e estupendo, a verdade é que é un regalo e apréndese moitísimo. Pero sempre con Galloso, Galloso é eso sí. a imaxe principal de Luar. Que tamén é un orgullo telo ao lado, porque ao final, pois claro, dices, tanto tempo con el, non? Que ao final, pois, bueno, eu teño guardados consellos del que guardarei para sempre. E, bueno, tamén é un placer poder traballar ao lado dele, a verdade, é moi fácil traballar con el e está sendo, bueno, xa é o segundo ano que estou aí e a verdade estou moi contenta. Eu estivemos lendo o teu currículum e flipamos bastante co polifacética que eres. O sea, que cantas, patinaxe artístico, esgrima, equitación, baile, pandereita, guitarra, de todo. Hai algo que se te dé mal? Bueno, mal moitas cousas, o que pasa que son bastante inquieta e gustame aprender, non? E despois tamén, pois, eu que sei, os actores, non? As actrices, cantas máis cousas aí vamos facer, pois ao final isto abre nos portas, non? Porque de repente
nunca sabes que se che pode presentar e de repente pois queren unha actriz que sepa patinar e, bueno, e aquí non estamos como para grandes producións onde che pagan un ano antes unha monitora para que aprendas a patinar, non? Ou haxe a dobres, entón, pois todo o que ti sepas facer por ti mesma, Mellor. ábreche máis portas, entón, bueno, pois iso é unha das cousas que a mí me gusta se podo, non? Pois aprender todo o que poida aprender que me guste, pois eu creo que é algo que favorece a miña profesión. Entón, por iso me meten tantos saraos ao final. Antes comentamos que estiveches nunha das series con máis éxito da televisión de Galiza. Actualmente presentas o programa Galego por Excelencia, non? Algún soño que che quede por cumprir no ámbito profesional? Pois a verdade é que, bueno, non son moi, sempre está ben ser algo ambiciosa, pero a verdade é que agora mesmo neste momento estou moi contenta a nivel profesional, acaba de emitirse O sabor das margaridas, que foi, bueno, pois outro exitazo, un papel que tiña moitísimas ganas de facer, un papel que tiña moitas ganas de demostrar que podo facer, non? Escapando un pouco deses estereotipos desta chica loira alta, guapa, escapando diso, non? Quería un pouco demostrar que se poden facer este tipo de papéis. E a nivel profesional, aí co sabor das margaridas conseguín algo que levaba moito tempo querendo. Bueno, agora pronto, pois ademais vai a viaxar a nivel internacional por máis de 190 países, en galego, e bueno, vai estará dobrada tamén, poderase ver, bueno, ainda non podemos decir na plataforma pero penso que xa o adiviñando, así que é un paso moi importante para min como actriz e eu creo que ao final pois sempre queda por lograr, sempre tens que estar peleando, non? Pero eu sempre digo que se teño traballo aquí na miña terra, que en galego, pois a verdade non teño ambición de irme a ningún lado, nin estar en outro lado, a mí gustaba a miña profesión, a miña terra, a miña lingua, e se podo traballar aquí ao lado dos meus e da miña familia, pois que mellor, non? Entón o que quero é seguir así, polo menos seguir así, facendo cousas novas e sobre todo pois tamén enfrentarme a papéis diferentes que ata agora pois a verdade que tiven sorte. Claro. Antes a miña compañera Nuria dixo que estiveches na película Julieta de Almodóvar. Como foi o momento de traballar con dos directores máis importantes do cine español? Pois iso me preguntaba eu cando fun, porque dixen que vai ser isto, non? Porque ás veces, ademais, sabes que a xente fala e dicían que tiña fama de que era un pouco borde, e que era difícil traballar con el, outros dicían que non. E, bueno, a verdade é que eu estive en 2 días de rodaxe con el, e a verdade é que foi espectacular. A miña experiencia, non sei se me coincidiu o día ou o que, pero a verdade é que, nada, faloume perfecto, o sea, como un director, o sea, unha persoa do máis normal do mundo, moi agradable. Ademais, sempre me comparaba con unha modelo sueca de non sei onde. Sí, incluso si teve a oportunidade de sacarme algunha foto con el que pediu el, no? E todo, co equipo, ademais estaba con Adriano Ugarte. E a verdade é que foi moi amable, todo, pero para mí foi toda unha experiencia, claro, poder estar nesa rodaxe, non? Que se roda diferente a ese nivel, claro, é diferente, pero moi ben, moi amable, moi simpático e a verdade é que foi moi boa experiencia, agardo moi bo recordo. Pois, así para finalizar, temos un pequeno xogo, vale? É moi rápido, vale? É moi rápido, simplemente tes que escoller entre unha opción ou outra. Por exemplo, vale. Comeza. Vale. Esta é a máis difícil, o mellor. Entre Galloso ou Piñeiro? Madre mía. Pero vamos a ver, vos si queredes matarme ou que? Non sae de aquí, Non sae de aquí. Non te preocupes, senón pois no, que va, no. No, hombre, a verdade que é un paso moi complicado. A verdade que son persoas moi diferentes, pues, tiven a oportunidade e a sorte de traballar coas dúas. Con Piñeiro levo bastante tempo sin traballar, por desgracia, que me encantaría. Ademais, teño que mandarlle un bico enorme, porque está nun momento agora mesmo delicado e quero mandarlle un bico, pero é que o sea, escollería a Galloso para unhas cousas e a Piñeiro para outras diferentes, porque son persoas e profesionais como a Copa dun Pino os dous, pero son moi diferentes traballando. Entón, pois, iso, dirías que poñerme nunha situación de a Galloso para isto e a Piñeiro para outro. E a Piñeiro para outra cousa. Sí, son diferentes. Churrasco ou pementos de Padrón? Ova, é difícil, Bueno, mira, ahora que estou no embarazo e mo estás dicindo... Noraboa. Acaban de apatecer os pementos de Padrón. Que ricos, mira, pues pementos de Padrón.
Celta ou Depor? Madre mía. Bueno, Mira, non son nada de fútbol. Eu Ah, tampouco, bueno. Pois saltamos entón, non? Sí, saltámola porque a verdad dame igual, ¿eh? Ou equipos grima Depor ou equipos grima Celta. Da igual. Exactamente. Xinzo ou Berín? Ay, madre mía. Que difíciles son. Eso es muy difícil, porque es que vamos a ver, creo que digo sempre, bueno, se teño que escoller unha, pois teño máis recente Verín, pero bueno, Vale, pois por Berín. decir algo. Vale, e a última, Castelao ou Rosalía? Jova, sodes tremendos. Somos... Rosalía, Rosalía, muller, como sí, muller, como muller, aí, moi así ben. me gusta. Pois ata aquí a entrevista, María, moitísimas grazas. E moita sorte co embarazo. Eso. Con Lila, non? Sí, aí Lila. está Lila na barriga, aí en pleno forno. Guau, pois moitísima sorte. Queda pouco xa no último trimestre, pero bueno, espero que todo vaya ben. Seguro, Esperemos, seguro que sí. esperemos que sexa unha escaparatista máis. A ver, por agora na barriga apunta que vai ser movidita, pero ya veremos Eso, como eso. despois. Outra artista máis. Oxalá. A ver, Oxalá. Moitísimas grazas. María. Un Gracias placer, a vos, de un verdad, placer, gracias a vos chao. por Adeu. chamarme y contar conmigo. Un beso Graciña. grande. A ti. Bicos. Bicos. Así que suma